Veña, que imos cos golazos da xornada no fútbol galego que acareñaron entrar no noso 11. Comezamos na primeira regional, Arrán, en Cuntis, primeiro empate que cede o Supermarín, e porque Jacobo Millán empatou no engadido este chicharro de Mateo Ozores a prol do Atlético Cuntis, bestial. Mais, derbi xuvenil na Lomba, 1-2, gañaba o Pontevedra ante o Arousa ata que Xavi Durán fixo esta xogada de videoxoco. Túnel e tribelazo simple, moito FIFA, tremendo. Anxo Rodríguez no empate do Celta Fortuna ante o Osasuna Promesas. Que pintaza ten este raparigo e que golpeo, que parábola. Seguindo en chave celeste, Nara, as Celtas seguen no máis alto da táboa na segunda federación, golazo. E por último, pola importancia, fora expulsado ante o Gran Peña e para sacar o mal sabor de boca na derradeira acción do partido en Calavagueiros, testada de Rabilbín no empate a uns entre Barco e Alondras. Todo isto e moito máis cada semana no 11 galego da canle de YouTube de Fica coa Bola.